Noia converterase este domingo no epicentro do remo coa celebración do Campeonato Galego de Remo Ergómetro 2026. Máis de 1000 competidores concentraránse no pabillón municipal Agustín Mourís nunha edición que bate récord de participación. O campeonato, organizado polo Club de Remo de Noia e a Federación Galega de Remo, arrancará ás 9:30 da mañá coas probas individuais e continuará pola tarde, dende as 3, coas competicións por equipos. Teño que dar as gracias, como non pode ser de outra maneira, ao Club de Remo Noia e tamén á Federación Galega de Remo por ter organizado este evento na nosa vila. Agradecer tamén ás entidades colaboradoras, sin as cales non sería posible levar a cabo este acto. A cifra de inscritos supera todas as previsións, máis de 1000 competidores e uns 150 equipos, o que converte esta edición na máis numerosa. Queremos recalcar que estamos encantados de que por parte da Federación nos dixeran ademais que é o ano que máis inscricións hai. Eso, aínda que nos pon un pouco nerviosos demais, pois intentaremos facelo o mellor que podamos, lógicamente, encantadísimos de ter este poder de convocatoria. Participarán clubs de toda Galicia en todas as categorías, dende alevíns ata veteráns. A cita será ademais un evento inclusivo con deportistas de diferentes capacidades e contará mesmo con remeiros olímpicos e exolímpicos. Hai deportistas de todos os niveles, ademais desde alevín hasta veterano, temos deportistas de todos os niveles que acaban de empezar como deportistas moi consolidados, incluso algún olímpico seguramente que poda competir nesta ocasión, e algún que fora olímpico anteriormente xa nos seus tempos mozos, pero, eso, recalcar que hai ese poder de convocatoria que tivemos. Especial atención ás probas por equipo en ergómetro, un formato curto e explosivo de 1000 metros que promete espectáculo. O máis chamativo é que son as competicións en equipos. Seguramente a xente está acostumbrada a ver a xente remando no gimnasio nunha máquina de remo, que é o ergómetro, entonces, non sabe o que é a competición en equipo. Isto é moi animado, son simplemente 1000 metros, pero está digno de ver, é moi entretenido. Dende a organización fan un chamamento á veciñanza para encher o pabillón e apoiar aos deportistas nunha xornada que promete emoción e moito nivel deportivo.